Como cada 15 de agosto, o Club de Piragüismo de Portonovo e a Federación Galega de Piragüismo celebran o Trofeo Princesa de Asturias. Este ano, na súa 42ª edición, participarán preto de 350 padexeiros. Este ano, pois igual que os anos anteriores, a participación é importante. Vamos a ter un total de cerca de 350 deportistas repartidos nas dúas salidas de Portonovo na Praia de Baltar e de Combarro na Praia das Canteiras. Dende Portonovo sairán 45 embarcacións de K4 e C4 e dende Combarro cerca de 85, con destino a Ponte dos Tirantes de Pontevedra. A competición lévase a cabo grazas á colaboración dos concellos de Sanxenxo, Pollo e Pontevedra. Dende o municipio do Salnés destacan a importancia para a vila de apoiar os deportes náuticos. E dende o Concello, pois nada, nos apostamos cada vez máis polas actividades acuáticas e intentaremos seguir apostando no futuro. Non hai máis orgullo que un concello que ver a centos de nenos representándote a nivel España e a nivel Europa tamén. Claro que hai que salientar eso, que temos moitos campeóns aquí. Dende o Concello de Pontevedra cualifican o piragüismo como un deporte estratégico por todos os éxitos que acada para a provincia. O piragüismo forma parte da razón de ser de Galicia e de Pontevedra, e iso se demostra na cantidade de clubes, na cantidade de nenos e nenas que todos os días están metidos na piragua, na canoa, padexando nos nosos ríos e nas nosas rías. Ao éxito deste deporte tamén se referiu o presidente da Federación Galega de Piragüismo, que felicitou os clubs polo gran traballo que fan dende a canteira. E o traballo que se fai en Portonovo polo club local, que non é máis que un exemplo de todo o grandísimo traballo que se fai en Galicia no deporte base, que permite chegar a ter este ano 71 padexeiros galegos en campeonatos do mundo e campeonatos de Europa que se di pronto. O trofeo comezará ás 11:30 horas dende Portonovo, pero os que se acheguen a Sanxenxo poderán gozar de moita máis competición, xa que o único porteo terá lugar á altura da praia de Silgar.